Aquí en Corullón falamos un galego de toda a vida. Eu acórdome que antes, por exemplo, nos praus, o que tenía un prau grande casi vivía, compraban a erva e pagábase moi cara. E eu mandaba, dito, ah, pois vou co ganao ao prau. Ao prau. En Galicia todo termináis con iño, todo termináis con iño, e nosotros no, eso de iño no, quedámonos en sobrín solo, sí, sobrín. A de secar o centeno, ese é o foucín, ese é un foucín. De que había tres ferreiros, fora ya non hai ningún. Pero en Galicia aún tenéis ferreiros, aínda se fai no fouciño e aínda facéis esas cousas que hai. Escoitad, mira, escoita, escoita, escoita. O sea, estamos falando tú e eu agora e dice, dígolle, coño, están dando as 12, non me diga, digo, escoita, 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 ya verás, escoita, escoita, escoita. Pañuelo dos mocos, este pañuelo con que nos limpamos, nosotros, bueno, pois é o pañuelo dos mocos, pero aí no lago de Carucedo, aí do lado do río, aí do lado do río, pois, como lle chaman ao pañuelo? O moquero. Tú fíjate bien, un moquero, claro, que está destinado aos mocos. Bueno, pero e quen enseñou a usted tanto? A usted alguén lle dice, no, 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 a mí non me dixo naide, sale de min. Que calor fixo este brau, eu non me acordo a un brau tan caloroso como este. Sí, un brau. Mira, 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 que vai aí, mira, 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 vai aí un xabarín e tal. E tú dices, a donde? Joder, mira o Eili, non o veis aí, non o veis aí que pasou agora? Mira, mira o Eili, mira, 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 pasou agora aí, Eili. Bueno, isto é como se fala aquí en Corullón. Ben falado. Que facemos cando estamos contentos? Rir. Ves como sabes? Non todo o Bierzo fala galego, pero alí onde se fala consérvanse palabras que aquí se perderon. Febreiro muliceiro, din alí. Muliceiro quere dicir suave. E en Vilafranca anotei este refrán. Por muto que quente o sol non tire la capa, que virá unha torbada e farache falta. E por muto que chova non tire la bola, que virá unha luada e comerala toda. O galego do Bierzo é peculiar, como peculiar é o de Carnota, o da Gudiña ou da Fonsagrada. Os que amamos a nosa lingua miramos con simpatía todos os pobos que defenden a súa cultura, de calquera parte do mundo, e cos debidos respetos á súa autonomía e á súa diversidade, o Bierzo está moi dentro do corazón dos galegos. Abur.